Se teñen algún familiar ou amigo que estea no exterior e queira volver, isto podelle interesar. A Xunta acaba de aprobar a nova estrategia Galicia Retorna, un programa que busca facilitar o regreso á terra daqueles que tiveron que marchar ou que directamente son descendentes da emigración. Esta iniciativa pretende poñerlles as cousas doadas. Non é, digamos, un plan onde tú te inscribes, te apuntas, e a Xunta che axuda a volver a Galicia, che dá unha casa, che dá un emprego, non? Senón que o que se trata é de que as familias que deciden tomar esa decisión de volver sepan que en cualquera dos ámbitos da súa vida haberá un departamento da Xunta que ten algún tipo de acción que lle pode axudar ou que lle pode facilitar as condicións de chegada. Tradicionalmente as persoas retornadas apostaban por asentarse nas grandes cidades. Agora a tendencia levos cara a concellos de tamaño mediano, en especial para as cabeceiras de comarca, como pode ser Vilagarcía. O entorno da provincia de Pontevedra é un dos lugares de Galicia onde máis se establecen, moi importante, e particularmente pois no entorno do Salnés tamén, en torno a Vilagarcía e todo o Salnés, tamén é un lugar moi importante de chegada de persoas. Por qué? Porque tamén eran persoas que efectivamente estaban na emigración e en función dos países do que volven tratan de ubicarse. Dentro desta estrategia, a Xunta puxo en marcha 5 oficinas de asesoramento, tanto para os que queren volver como para os que xa o conseguiron. Nesas oficinas hai técnicos, xurídicos, sociales e de orientación laboral que van a poder acompañar a esa familia que volve a Galicia para todos os trámites que pode necesitar no momento da chegada, desde os máis sinxelos, porque hai persoas que veñen do exterior e igual non teñen un DNI, ou teñen que facer unha tarxeta sanitaria, ou teñen que se dar de alta na Seguridade Social. Desde estas oficinas acompañas en todo ese proceso. Un programa, ademais, aberto a todos os perfis emigrantes que queren pasar a xubilación en Galicia ou tamén a aqueles mozos que un día tiveron que marchar e que agora queren asentar a súa vida aquí. O 80% das persoas que volven teñen menos de 65 anos e deles o 60% ten menos de 45 anos. Pero, por suposto, que nas oficinas de retorno se atenden tamén as persoas que volven xubiladas, neste caso, fundamentalmente de Europa, e tamén se lle orienta, se lle axude e se lle acompaña para facer todo tipo de trámites e documentos que necesitan aquí. Esta nova estrategia, Galicia Retorna, ven avalada polos vos datos, por exemplo, no 2019, antes da pandemia, que permitiu traer a Galicia 28.000 galegos procedentes de 40 países. A estrategia Retorna primeira, ese primeiro plan ou camiño de traballo, empézase construído xa, definido no ano 18, evidentemente responde xa a un traballo que viñamos faendo antes, pero que a partir dese día sistematizouse. E no ano 20 empezanos unha pandemia, co cual tuvemos o ano 20 e o ano 21 cunha mobilidade internacional prácticamente limitada. No primeiro semestre deste 2022, Galicia tivo un saldo migratorio por riba das 12.000 persoas, o que permitiu que gañásemos poboación á comunidade, algo máis que positivo, tendo en conta que aquí nacen menos persoas das que morren.